O Concello de Ribeira pon o foco na responsabilidade por igual no fogar con novos obradoiros de cociña dirixidos a homes e adolescentes. Unha iniciativa gratuita que ensinará, ademais, a organizar as comidas da semana dunha maneira práctica e saudable. O Centro de Información á Muller de Ribeira organiza, por terceiro ano consecutivo, uns obradoiros de batch cooking dirixidos a homes e adolescentes maiores de 15 anos. As clases serán impartidas polo prestixioso cociñeiro Iñaki Bretal os días 24, 25, 26 e 27 de agosto, de 10 da mañá a 2 da tarde, na aula de cociña do Mercado Municipal. Nesta ocasión vamos a contar co prestixioso cociñeiro Iñaki Bretal, que tuvo a ben, sendo temporada alta, a verdad que se lle agradece un montón que quisera vir a dar estes cursos, que tuvera a ben facer esos huecos. Sei que foi un esforzo importante para él, así mo transmiteu, pero, bueno, unha persona de prestixio na cociña, membro do Grupo 9, e que tamén é de Ribeira, co cal pois tamén é un doble mérito. A proposta busca avanzar na corresponsabilidade nas tarefas domésticas, especialmente naquelas que tradicionalmente recaeron en maior medida sobre as mulleres. Para nós é un pasiño máis hacia a igualdade real entre mulleres e homes. Sabemos e somos conscientes que hai moitísimas cuestións que todavía non están avanzadas, pero, bueno, nos creemos desde as institucións que é o noso compromiso, a nosa obligación facer políticas neste sentido, e creemos que esta actividade pois engloba perfectamente neste tipo de dinámicas. Durante os obradoiros, os participantes aprenderán a preparar en poucas horas diferentes elaboracións ou bases para organizar as comidas de toda a semana. Haberá tamén espazo para reflexionar sobre o reparto das responsabilidades dentro do fogar. As persoas que se anoten e o alumnado que participe vai a cociñar. Ao principio decía que vai haber un pequeno espacio de reflexión para analizar a labor de todos os membros da unidade familiar nos coidados, e como podemos aportar entre todas e todos máis para lograr unha mellor conciliación. A actividade é gratuita e conta con 12 prazas, polo que será necesaria inscrición previa. Creemos que é un formato que permite á familia cociñar todo xunto, por exemplo, na fin de semana, e logo pola semana, en función das necesidades de cada membro, podan completar esas bases e, ademais, o poderán facer a través de comida máis saudable, porque non terán que recurrir a comida rápida e procesada, sino que esas bases van a permitir utilizar a cociña de mercado, a cociña nosa de aquí. Aprenderán a cociñar tamén produtos de temporada. As persoas interesadas poden anotarse desde o 13 de agosto no teléfono establecido de contacto ou a través do formulario habilitado pola organización. Unha iniciativa que combina cociña, conciliación e educación en igualdade, con especial atención ás novas xeracións.